Ola, hoxe vouvos a contar unha cousa que non é, parece un conto, pero non é, porque me pasou a min. É un feito real. Gracioso, pero é un feito real. Resulta que cando eu era rapaz, lá, tiña 17, 16, 17 anos, pois eu iba estudiar a maestría e viña dormir todos os días ao Colexio Apóstolo Santiago de Santa Cruz, de Oleiros. E resulta que nós salíamos aos domingos, saíamos por ali, íbamos, según o diñeiro do que dispoñíamos, íbamos tomar algo ou íbamos pasear pola praia de Santa Cruz, ou tamén íbamos moito á illa do Castelo, cando a marea o permitía, porque daquela non había ponte para ir. E resulta que o meu amigo Xavier, que tiñamos na mesma situación, pois moitas veces íbamos xuntos. E un día, díxome el, logo, ti onde vas esta tarde? Sim, hombre, esta tarde tiña pensado ir, sabes, con aquela pelirroja que estuvo un outro día aí no Castelo, pois quedamos para ir ao cine, ver a película de Jesucristo Superstar, que salía no cine de Riazor, da Coruña. E quedei con ela ás 4. E dixo, pois mira, chama a ver se ten unha amiga, unha compañeira, para ir comigo e ímos os 4, porque así eu iba con vos e tal, e gostaría ir e tal, tamén ver a película. E dixen, moito esas cousas, esas caralladas a mí moito non me gustan, porque nunca é san esa historia. Cando un vai de galán, vai solo, ou xa con xente que se está habituado a ir. Pero bueno, de todas as maneiras, dixen, bueno, pois chamo a chameina, e dixome ela, mira, chamo dentro de media hora, porque daquela non había o teléfono portable que hai hoxe, que facilita a vida, daquela tiña que esperar que ela tuvera na casa. E, bueno, cadrou que estaba na casa e dixome ela, mira, chámame dentro de media hora e vou eu ver con unha amiga miña aí que ao mellor acepta de vir. Bueno, pois, vale, dali a media hora xamina, pois sí, dixome, mira, hai unha, non me acordo agora o nome dela, que está disposta a vir con nós ao cine e tal, e, e, e bueno, esperámonos ás 4 na parada do Calpita, ali na Marina, en Santa Cruz. Aquí a tiña, está que me hinda su tareco. Sal de aí. Tá, cago na madre que te pariu. Parte de aí. Bien, parte de aí. E dixen eu, bueno, pois logo esperámonos ali. E resulta que ele así, mentre que estábamos esperando, eh, resulta que dixo-me Lois, mire, eu se é feia ou non me gusta, eu vou inventar calquera carallada e marcho, porque eu ir con unha muller así. Eu dixen, hombre, eso non se fai. Un día vas con calquera, está quieta, é ti, está quietinha, tá? Non andes findando neso. E dixen eu ese a mí non me gusta moito, que damos de ir, sea como sea, aunque non sea moi agradable, uns momentos pásalos con esa persona e non faz unha faena desa. E resulta que efectivamente, nós esperamos, e dali un pouco, ali sentado ali na terraza do Marina, que agora creo que non existe, e entón vémolas chegar a elas as dúas, e vai, cando chegaron, xa antes de que a rapaza, a miña amiga, nos presentara, dixo ela, mira que me esqueci, non pode ir, mira que me esqueci, que teño que ir ver o meu primo ao hospital, teño que ir agora onde a miña tía, que me leve a ver o meu primo ao hospital. Eu dixen, bueno, pois xa está arreglado, ela marcha e ele tamén vai marchar. E díxome, e resulta que fomos ver a película e tal, eu contaba, dixen ela, ao acabar a película, íbamos ali por detrás das esclavas, ali en Riazor, que había uns sitios ali nas rocas moi preciosos e tal, que moi íntimos, e íbamos pasar ali un momento, eu para desabrazarme dele, non? E resulta que nós marchamos a seguir atrás das esclavas e ele tamén veu con nós. Total que eu xa antes de chegar á praia, Corinha dixen ela, mira, vamos para Santa Cruz, acabou esa historia. Porque non é esa xente que se che agarra a perna para ir, para que non te deixe, demostra que ás veces hai situacións na vida onde tes unha oportunidade que sea por unha hora, por un día, por un mes, por toda a vida, con certas persoas.
é que cando bates con unha persona pelma que che estorba na vida, pois, ao mellor, pois, non pasas nin un minuto. Acabouse todo nun momento dado. Entón, pois así é a vida. Cantas oportunidades na vida perdemos por un pelma que che ven fodela o destino. Non é que me quedara a pesar, porque a vida continuou, eu non sei o que fui desta rapaza, porque nunca máis a volvín a ver, nin ela saberá de min, non importa. O que importa é o feito de que un momento estragado, porque a xente non sabe ser e non sabe estar, e non sabe que na vida hai que ter un mínimo de respeto, un mínimo de vista, un mínimo de cohesión, non? Eu tamén non me atrevín a dicirle ao meu compañeiro, mira, xa está ben, lárgate, porque era un amigo de toda a vida, dormíamos no mesmo cuarto, íbamos á escola xuntos, pasábamos a vida xuntos, e para min, pois, érame violento decirlle algo, pero ás veces hai que telo coraxe. Ás veces as persoas que estorban hai que dicir, mira, estorbas, lárgate de aquí que me estás tocando o nabo. Bueno, ala, que dice Asunción? Que queres un poquinho milho agora? E non hai que virme comer a roupa, que me ves comer a roupa toda, ala. Sí, mulher, sí. Non me come a roupa, non me come a roupinha. É moi amiga miña. Vale. Veña, lárgate.